Cando chegaba a carta á Comisión de Depuración, o presidente da comisión, que xa lles direi despois quen era, que, bueno, podo yo adiantar, un tal Juan Yáñez, que era un capitán de infantería, que tiña unha academia en Ourense, na avenida de Dos Aires, unha academia para militar, pois este era o presidente da Comisión de Depuración, recibía esa carta e inmediatamente iniciaba o proceso e solicitaba informes a outros, as persoas cercanas aos que eran do pobo, ao médico, ao alcalde, ao garda civil, para corroborar, para que asegurasen ou que indicasen se é verdade que esa muller, ou se eles tiñan referencias do que se lle acusaba a esa muller. Unha vez que a Comisión de Depuración recibía eses informes, chegaba a notificación dos cargos. E ese, prácticamente, aquí temos, por exemplo, estes son os cargos que se lle poñen a María Delia. A Delia, non? Esta creo que é a de Delia. Bueno, pero en todas figuran así a enumeración de cargos, e cando a mestra recibía esta imputación de cargos, ela podía contestar cos descargos. Entón, ela elaboraba un escrito no que decía que as acusacións eran mentira, que non era verdade que ela militara, prácticamente todas o negaban. E eu poñome no seu rol, negábano por medo, porque sabía que ia en xogo a súa familia, moitas tiñan os seus fillos pequenos, e xogábanse a súa supervivencia, e non sabían, ese medo conducías a que a maior parte delas acababan negando. E algunhas acababan afirmando que sí, que formaran parte da Ateo, pero que só estiveran uns meses, pero que por favor que as deixaran manter traballando. Bueno, os tipos de sancións podían ser, como digo, varios. Podía ser o traslado forzoso dentro da provincia, que isto agora parecenos algo insignificante, dicir, bueno, ela estaba en Celanova e agora mandan a Veiga. Sí, claro, pero é que a Veiga queda lá, e estamos a falar dos anos 30, 40. Entón, irse a Veiga era moito. É dicir, era plena serra, plena montaña, dali sentiríase como se sentiría esa muller. Suspensión de emprego en soldo por meses, 3, 6 ou incluso anos. Inhabilitación para o desempeño de escolas, desde 1 ano a 3. Inhabilitación xa total, separación total. En definitiva, eran sancións que, bueno, que eran para elas moi dolorosas. Entón, bueno, esta é unha imaxe, non? Aí aparece o timbre da Comisión da Depuración, Depuradora de Ourense, aí aparecen as sinaturas do presidente, como lle digo, de Juan Yáñez, e despois estaba de secretario Emilio Rial. Emilio Rial era profesor, e ele exercía de secretario na Comisión Depuradora. Ele era precisamente o presidente da Asociación de Mestres de Primeira Ensinanza do Partido Xudicial de Ourense. Pero era un home moi conservador, moi tradicional, ademais hai varios escritos que fai na prensa que dice hai que volver al orden, isto non pode seguir así, la enseñanza tiene que volver, bueno, gestos así bastante. E teñen aí ao seu lado como era a citación, dice, al presidente de la Comisión Depuradora del Magisterio se le devuelve la relación de 114 maestros de esta provincia con los datos que interesan. Entonces, sí, a pedir información. O outra vez, lle transmiten información, dice, al presidente de la Comisión Depuradora vale, porque había a Comisión Depuradora A. A Comisión Depuradora A era para o profesorado de universidade. A Comisión Depuradora B era para o profesorado de secundaria. A Comisión Depuradora C, creo que era para a Escola de Arquitectos, e a D era para o magisterio de primaria, creo recordar. Bueno, e como lles decía, dentro deste grupo de mestras que foron vixiadas, pois, e da Teo, pois estaban exercendo en Celanova 4 destas mestras que pertenecían a Teo e que foron sancionadas. Entonces empezó por Amparo González Pereira. Amparo González Pereira, bueno, eran procesos que eran longos, era o que falábamos antes, non? É dicir, isto non se resolvía nun mes, ni en 2. Eran procesos que igual duraban un ano e medio, entre que se recibían os papéis, se daban os informes, se lían, se volvían.
Entón, bueno, se vemos os expedientes, igual a denuncia empezaba en 1937, en xaneiro, pero despois remataba os documentos en abril do 38. Entón, claro, estás un ano inteiro un pouco en vela, a ver que pasa, que vai pasar de min, que me van facer. Bueno, pois Amparo González Pereira naceu en Carraguedo de Pereiras en Vilameá, de Ramirás. Seus pais eran Manuel González e Benigna Pereira. Matriculouse nos estudos de Magisterio na Escola Normal de Mestras de Ourense e titulou en agosto de 1928. Empezou a traballar nas listas de interinidades e en 1932 deronlle a Escola de Ramirás. Amparo afilióse a Teo entre os anos 33 e 34 e xa nese momento foi sancionada porque quería facer unha matización. Como a Teo foi sancionada xa en agosto do 36, estas mestras igual xa lles foron suspendidas de emprego e soldo durante 3 meses. Xa sufriron esa sanción, pero unha vez que se reincorporan, chegan aos povos e pode haber outra acusación. E entón volve a haber outro proceso de depuración. Pero con posterioridade a esta sanción sobreveulle unha denuncia por parte dun pai de familia do distrito escolar de Ramirás, que se chamaba José Vázquez, que asegurou que Amparo González militara na Fronte Popular. Amparo defendeuse nos descargos que redactou en marzo de 1938, dicindo que ela nunca militara na Fronte Popular e en ningún partido, que ela fora educada nun colexio de religiosos e que membros da súa familia eran dereitistas. Argumentou que sí, que se afiliara a Teo, pero foi porque o seu home, que era mestre, pois a levou a eso. Achegou para a súa defensa diversos informes, porque cando eles fan o prego de descargos, achegan unha serie de informes que outras persoas incluso volven recurrir ao párrocos ou recurrir de novo incluso ao xefe local da fe, e di, achegou para a súa defensa diversos informes de boa conducta, emitidos polo xefe local da fe, do párroco do San Salvador de Pelusiños, que matizou que a mestra nunca fixo labor disolvente nin expuxo ideas políticas na escola e que era unha fervente religiosa. Pero o párroco de Pelusiños dixo dela, aunque non parece de ortodoxia tan pura como las anteriores, puesto que dice estuvo afiliada al ateo. É dicir, sempre sobrevoa a sospeita. Finalmente, o presidente da comisión, Juan Yáñez, emitiu un informe no que indicou que as acusacións non tiñan suficiente fundamento e acordou que, aínda que Amparo figuraba como socia da Ateo, non ratificou a súa alta despois e, polo tanto, non se adheriu a ese carácter marxista da agrupación. Por tal motivo, resolveu que continuase exercendo na escola. Librouse un pouco, librouse esta muller de haber sido sancionada, pero, bueno, sufriu estes asuntos. E, bueno, aquí son distintos informes que aparecen nos seus expedientes, donde se pode ir extraendo todo o proceso. Por exemplo, é do inspector, donde pon aí que Amparo, puesto que estuvo afiliada al ateo, é dicir, son todos manuscritos. Outra muller que estaba exercendo aquí, se me paso de tempo, Eric, cortamos. Entón, outra muller sería Dorinda Besa Villar. Esta muller naceu en Ourense, non era de Celanova, pero estaba exercendo aquí. Naceu en 1879, o seu pai era Antonio Mesa Pérez, a súa nai María Villar Freige, tiña o título superior de mestra, comezou a exercer en 1903 como mestra interina na Escola de Vilanova. En 1921 foille concedida a praza de Crespos, Padrenda. Veu aquí precisamente por unha permuta. E estando aquí, xa se significou como unha mestra bastante interesante, porque, xunto con outros mestres da localidade, presentaron un escrito á Xunta Local de Primeira Ensinanza queixándose de como estaba a situación escolar na comarca. De feito, en 1931, ela ocupou o cargo de vogal nesta Xunta Local de Primeira Ensinanza de Padrenda. En 1932 afiliouse a Teo, pero segundo testimonio, e ela despois vai alegar que non estuvo moito tempo. En 1936 foi acusada pola comandancia militar de formar parte desta asociación, polo que foi sancionada e suspendida de emprego e soldo.
durante varios meses. Tras esta sanción, puido incorporarse de novo a súa escola, pero Dorinda foi acusada por 3 informantes que sinalaron e aseveraron a súa gran simpatía pola Frente Popular e que fixera propaganda en febreiro, nas eleccións de febreiro. Argumentaron que o seu labor na escola era de pouco fruto, entre comillas, de pouco fruto. En realidade, non tiñan claro estes delatores que ela estivera no Fronte Popular, pero aseguraron que ela estaba inscrita na Casa do Pobo, da cidade de Ourense, e que ademais era unha entusiasta da política de Gordán Ordás. Quen era Gordán Ordás? Era un deputado do Partido Radical Socialista. Dorinda non se arredou, estes son os cargos que lle poñen a Dorinda, vale, poñenlle unha serie de cargos, que foi simpatizante del Frente Popular, non se recata en saludar en público con el puño, estaba asociada a la Casa del Pueblo, era entusiasta de la política de Gordán Ordás, son os cargos que se lle imputan. Entón, vamos a ver, Dorinda non se arredou e enviou un escrito, fíxense que escrito enviou, enorme, onde ela vai desgranando, pouco a pouco, o seu prego de descargos, argumentando e rebatindo todas estas acusacións. Con respecto, ela di que con respecto a se fora simpatizante da Fronte Popular, indicou que nunca desenvolveu ninguna actividade política. E outros cargos contra Dorinda foi que era entusiasta de Félix Gordón Ordaz, e ela di que non, que ela era veciña. Iso así. Bueno, en resposta a todo o esgrimido, a comisión afirmou que non quedou comprobada a afiliación da mestra á Casa do Pobo, ni se pudo ratificar demasiadas acusacións, polo tanto, recusan de sancionala e deixan a seguir exercendo na escola de Padrenda. No obstante, a pesar de deixala seguir exercendo, estas mestras seguían sendo vixiadas.